Gracias por asistir a esta rolda de prensa dos venres na que queremos denunciar unha vez máis o diferente trato que o goberno de Pedro Sánchez lle propicia a unhas comunidades e a outras, non? En función do apoio que lle prestan as formacións políticas que as gobernan e do importante que sexe ese apoio para manterse na Moncloa. Neste caso concreto estoume a referir ao recurso de inconstitucionalidade presentado polo Goberno Central e que foi admitido a trámite esta mesma semana polo Tribunal Constitucional contra a regulación do Plan de Axilización da Dependencia e da Discapacidade que privará ao Goberno galego da posibilidade de recoñecer de xeito automático o grau de dependencia ás persoas con discapacidade, proceso que este ano xa contaba cunha partida de 90 millóns de euros nos orzamentos da Xunta, e tamén contra o plan de repotenciación dos parques eólicos galegos que paralizará o proceso aberto para reducir ata nun 80% o número de aeroxeneradores existentes en Galicia ao tempo que se posibilitaba o incremento da xeración de electricidade de orixe renovable e se abarata o custo da luz tanto para as empresas como para os particulares. Estamos a falar dun novo ataque do goberno de Pedro Sánchez contra o autogoberno de Galicia, unha nova fronte que abre logo da malleira que levaron ao recorrer ante o Tribunal Constitucional a Lei do Litoral de Galicia, tribunal que, hai que recordar, finalmente validou 70 das 72 impugnacións que o Goberno Central fixera á lei galega e descartou que Galicia tivera que modificar o seu Estatuto de Autonomía para outorgar autorizacións de utilización e ocupación do dominio público marítimo terrestre, xa que consideraba que esa función executiva xa estaba incluída na competencia exclusiva sobre a ordenación de territorio litoral que marca o artigo 27.3 do Estatuto de Galicia, tal e como, por exemplo, defendeu en todo momento tanto o goberno galego como o propio Partido Popular de Galicia. Pedimos que o goberno de Pedro Sánchez retire de inmediato este recurso de inconstitucionalidade contra a mellora da atención que reciben os dependentes e discapacitados galegos, así como o proceso de desenvolvemento aberto no sector eólico galego que, como xa coñecen, non pasa polo seu mellor momento a causa das distintas decisións xurídicas que están a paralizar moitos proxectos en Galicia. E pedimos aos grupos da oposición, tanto a BNG como ao Partido Socialista de Galicia, que apoyen esta proposta. E terán oportunidade de facelo no pleno que celebramos a vindeira semana, terán oportunidade, como decía, de posicionarse sobre ese recurso de inconstitucionalidade e demostrar que están de lado de Galicia e dos galegos defendendo os seus intereses fronte a un Pedro Sánchez que parece máis preocupado por garantir a súa permanencia no goberno de España a toda costa e polo tempo que sexa posible. Porque estamos a falar de que este recurso presentado contra o recoñecemento de xeito automático da dependencia e da discapacidade porque xa paralizou inmediatamente o proceso aberto pola Xunta o pasado ano. Un proceso que xa permitira a máis de 12.600 persoas con dependencia obter de xeito automático o recoñecemento da discapacidade, avanzando na axilización das listas de espera, e compre lembrar que, segundo os datos da Asociación de Directores e Xerentes de Servicios Sociais, Galicia foi a comunidade que máis reduciu as listas de espera de dependencia nesa primeira metade do pasado ano 25. E, ademais, reducindo os tempos de tramitación, que só no primeiro semestre do pasado ano foi de 25 días menos, segundo os datos facilitados tamén pola Asociación de Directores e Xerentes de Servicios Sociais. Por este motivo é urxente que o Goberno de España recapacite e que retire de inmediato este recurso. E apoiamos totalmente a carta que a conselleira remitiu este mércores ao Ministro de Dereitos Sociais en a que insta o Goberno Central a retirar o recurso e a manter un encontro, creo que máis que necesario, para debater sobre esta cuestión e sobre outras relacionadas coa atención á dependencia. E o que máis lamentamos, o que máis nos indigna, é a sospeita de que o principal motivo do goberno de Pedro Sánchez para opoñerse a esta medida implementada pola Xunta de Galicia é que este recoñecemento automático supón unha merma dos seus ingresos. Porque a homologación automática da discapacidade a persoas con dependencia permitiulles un aforro a estas persoas de 114 millóns de euros
só durante o pasado ano. Cartos que a Administración Central deixou de ingresar e que tanta falta lle fan a un goberno pois tan preocupado por dar cumprimento ás exigencias monetarias dos seus socios independentistas cataláns. Unha situación que contrasta, por que non dicilo, coa firme disposición da Xunta a colaborar cos concellos galegos na prestación do servicio de axuda no fogar, un servicio, lembremos, de competencia marcadamente municipal. E quero salientar o acordo asinado onte mesmo polo presidente da Xunta e o presidente da FEGAN, acordo no que se pon negro sobre branco o incremento dun 50% ata o remate da legislatura da aportación que a Xunta vai a realizar para a prestación dos AF por parte dos concellos galegos, unha suba que se traduce directamente en 150 millóns de euros máis do orzamento que a Xunta vai a chegar aos concellos, o mellor exemplo do seu compromiso coa mellora da atención e co benestar que reciben os nosos maiores e dependentes. E que decir da outra parte do recurso de inconstitucionalidade, o referido á paralización do proceso de repotenciación do sector eólico impulsado pola Xunta, unha decisión que supón un novo golpe para a expansión deste sector en Galicia e un freo ao proceso de descarbonización da comunidade galega, xa que limita a capacidade da reducción das afeccións ambientais e paisaxísticas dos parques eólicos, non é o mesmo, evidentemente, 5 que 50 muiños, aínda que estes sexan de maior tamaño, se limita a capacidade de xerar máis enerxía renovable e se reduce tamén a capacidade de baixar a factura da luz para todos os galegos. E, por último, tamén se limita o interese das industrias por crecer ou implantar os seus proxectos na comunidade galega, xa que vense privadas de acceder a unha enerxía máis limpia e máis barata. E desme permitir que, relacionado co sector eólico, tamén faga unha pequena reflexión sobre o futuro da eólica mariña en Galicia, logo de que o Goberno central abrirá consulta pública para a primeira apoxa neste sector a nivel estatal. Pedimos, e así o faremos, por certo, desde este Parlamento galego, que Galicia teña un trato preferente por parte do Goberno de España nesta primeira poxa, de xeito que se poida impulsar esta industria na que as empresas galegas xa se están a especializar e, ademais, despuntando a nivel internacional. Pero a marxe de que se impulse dunha vez esa poxa da eólica mariña que tanto tempo levamos esperando, pois o que queremos decir é que tampouco imos permitir que se avance e prexudique ao noso sector pesqueiro, marisqueiro e acuícola. Para iso insistiremos en que calquera desenvolvemento da eólica mariña garanta a súa convivencia coa actividade pesqueira e marisqueira, asegurando unha planificación rigorosa que teña en conta os usos tradicionais e a sustentabilidade dos recursos mariños. En definitiva, sempre defendemos e seguiremos defendendo un modelo de desenvolvemento industrial e enerxético que combine a diversificación económica coa protección das actividades tradicionais do mar que se veñen desenvolvendo en Galicia e garantindo, ao mesmo tempo, emprego, riqueza e sustentabilidade para as futuras xeracións. Remato xa, incidindo en que os grupos da oposición neste Parlamento galego pois terán a oportunidade no pleno da vindeira semana de demostrar realmente se defenden os intereses lexítimos de Galicia e do seu autogoberno, pois votando a favor da nosa proposición non de lei e conseguindo, o gallá, unha unanimidade, unha forte mensaxe a través desa unanimidade, solicitando que textualmente o Goberno de España retire con carácter inmediato o recurso de inconstitucionalidade contra os preceptos que regulan o Plan de Axilización da Dependencia de Discapacidade, así como as medidas referidas á repotenciación dos parques eólicos e a obriga de ofertar e vender en Galicia parte da electricidade xerada en beneficio da cidadanía e das industrias galegas. E non quero rematarse antes de poñerme a vosa disposición para atender todas as cuestións que consideredes oportunas, como sempre, sen antes lembrar que aínda continuamos á espera de que Bloque Nacionalista Galego, Partido Socialista Galego, se pronuncien sobre os ataques sofridos por varias sedes do Partido Popular de Galicia nesta fin de semana. Pasaron xa 5 días e aínda non escoitamos declaración algunha
dos representantes de nacionalistas e socialistas galegos, moi dados, por certo, a reclamar axuda e posicionamentos cando son víctimas de actos antidemocráticos, pero que calan e outorga cando a víctima deses actos é o Partido Popular de Galicia, as súas sedes, os seus traballadores e incluso representantes políticos, algúns deles, por certo, nos seus propios intereses particulares. Eu creo que, por parte do Partido Popular de Galicia, cada vez que se produciu un ataque deste tipo, todos os partidos contaron co noso apoio e coa nosa solidaridade. Non parece que se sea demasiado pedir unha actuación recíproca cando somos nós os que fomos atacados nesta ocasión. O gallá que esta demora remate canto antes se poidamos ter un pronunciamento claro por parte de quen sempre o reclama cando é afectado por este tipo de situacións. Mais nada pola miña parte, poñerme a vosa disposición e se hai algunha pregunta que queirades formular, pois tento contestala na medida das miñas posibilidades. Bueno. Bueno, me parece preocupante. Me parece preocupante as deficiencias que se están a producir. Me parece moi preocupante a suspensión do servicio que se está a producir. Me parece enormemente preocupante a falla de alternativa que se lle dá aos usuarios dese servicio. Un esperaría que ante unha suspensión de servicios ferroviarios o mínimo se lle procurase unha alternativa aos usuarios e non se está a producir tal alternativa. E me preocupa enormemente a falla de información relacionada con todo o que ten que ver co servicio ferroviario e que non sabemos absolutamente nada de por que se producen estos fallos, de por que se están a levar a cabo a revisión de velocidades en determinados tramos do servicio, e o peor non é que non o saibamos nós, o peor é que tamén carecen de toda a información os usuarios do servicio. Eu podo entender as dificultades que están asociadas a problemas meteorolóxicos, eso é lóxico, está afectando a toda España, non somos alleos a ese problema, pero parece razonable pedirlle ao Goberno que tome esas medidas, en primeiro lugar, información, e en segundo lugar, alternativas. E non estamos recibindo nin as unhas nin as outras. Sorprende. Sorprende que se diga que a incapacidade de competencia exclusiva do Estado, visto o enorme volumen de iniciativas que temos debatidos, moitas delas a proposta do Partido Socialista de Galicia, en sede parlamentaria. A mí me sorprende. Me sorprende un pouco menos, teño que recoñecelo, se ven de parte do Partido Socialista. Mire, eu creo que o Partido Socialista, xa cando tuvemos un conflicto similar a este por razón da lei do litoral, tivo unha oportunidade magnífica de poñerse do lado de Galicia e decidiu poñerse do lado do ridículo. E recordo que o actual líder dos socialistas galegos foi un dos primeiros que exixiu a reforma do Estatuto de Galicia como paso previo para poder asumir esas competencias. O tempo, os tribunais e as sentencias demostraron o enormemente equivocado que estaba. Lamento que, unha vez máis, o señor Besteiro e o seu grupo se poñan de lado do Goberno de España en contra dos intereses de Galicia e unha vez máis con argumentos cada vez máis peregrinos. Eu volvo a repetir. Nós o que estamos é a tomar medidas para axilizar a tramitación dun problema que afecta directamente a cidadáns, que afecta a persoas, con nomes e apelidos. E o que escoitamos aquí pleno tras pleno é que tiñamos que tomar medidas inmediatas para axilizar o recoñecemento deses problemas e procurarlle unha solución e rebaixar a lista de espera. E unha vez que o facemos, o que nos atopamos é que os mismos que nos exixían tomar esas medidas as bloquean cando as poñemos en práctica. É difícil de entender.
é máis difícil de entender cando moitas desas dificultades veñen derivadas do incumplimento reiterado de sucesivos gobernos de España para asumir o 50% da financiación da Lei de Dependencia. Eu quero recordarlle que nos estamos aproximando aos 3.000 millóns de débeda acumulada con Galicia solo en materia de dependencia. Parece que estamos ante un goberno e ante un partido socialista convertido no perro do hortelano. Nin fai, nin deixa facer. Así que eu voulle pedir que rectifique nas dúas cousas. Primeiro, que faga o que lle corresponde e que empece a ofrecer unha alternativa seria a Galicia para financiar na parte que corresponde a dependencia. E segundo, que polo menos, mentras non o fai, que nos deixe facer e que nos deixe aplicar unhas normas que estaban funcionando, que o ano pasado beneficiaron a un montón de galegos que viron aliviada a súa situación e que hoxe están novamente no limbo simplemente porque o Goberno de España parece disposto a negarlle calquera solicitude a Galicia, na mentras parece mostrar unha xenerosidade ilimitada con calquera petición que chegue por parte de outras comunidades das que cree depende o seu goberno. Algúnas desas peticións, por certo, en términos absolutamente disparatados e que resultaban imposibles asumir para o propio goberno hasta que dependeu da súa aceptación a súa permanencia na Moncloa. É lamentable o trato que se lle está dando a Galicia e é lamentable que se utilice como reféns para maltratar políticamente a Galicia a persoas que están esperando a que se lle preste un servicio que teñan dereito a leo e que o único que estaba facendo no goberno galego é alixeirar a burocracia para permitir que accedesen canto antes a un servicio, a un recoñecemento que eu creo que son merecentes e ademais así opinábamos todos os grupos. Lamento que unha vez máis o señor Besteiro e os seus compañeiros se poñan do lado do goberno de España, do Partido Socialista do ridículo, antes que de parte dos galegos. Algúnha cuestión máis? Non? Pois, sí, perdón. Efectivamente, como temos comprobado a través da tramitación das competencias del litoral ou agora mismo das que se refiren ao recoñecemento da discapacidade, en fin, é unha tomadura de pelo. Eu digo sinceramente. Eu quero recordarlle neste ámbito da discapacidade e a dependencia que a señora Pontón no seu primeiro pacto co Partido Socialista garantiu a través da asinatura dese pacto a todos os galegos que antes de que rematara aquela legislatura íbamos a estar recibindo o 50% do pago que correspondía en materia de dependencia por parte do Estado. Nunca chegou. Pero iso sí, non impediu que asinaran un segundo pacto recoñecendo tamén, pedindo tamén o pago dese 50%, pero no segundo xa sin condicionar o plazo. Non fora ser que fixeran un novo ridículo. Eu creo que a señora Pontón debería de tomarse tamén un pouco en serio as súas responsabilidades, aínda que estas sexan como lideresa da oposición. Entendo que non é a postura que máis lle apetecía cando concurriu ás eleccións. Pero todos temos un certo nivel de responsabilidade. E a primeira que debería de asumir a señora Pontón é a de non manipular e non enganar aos galegos. Non parece excesivamente complicada e, en cambio, está tendo moi pouca fortuna nese ámbito. Vamos a seguir animando a ver se en próximas semanas colle un pouco de sentido común e empeza a decir a cousas que sexan, en fin, un pouco máis asumibles polo conxunto da sociedade galega. Nada máis? Pois moitas gracias e nos miramos nas próximas citas.